Ola, aquí comezamos o segundo bloque, a segunda unidade didáctica desta Antropoloxía Filosófica 1. Este segundo bloque xirará en torno ás concepcións, ás imaxes do ser humano ao longo da historia, non? E as que tamén están presentes na actualidade. Teremos este primeiro capítulo no que se fará unha recapitulación polos principais fitos de de concepcións do ser humano importantes á hora de analizar ese proceso histórico de Occidente, non? Eses fitos que pasan por a imaxe do ser humano en Grecia, a imaxe do ser humano no mundo, bueno, na concepción hebrea, logo a confluencia no cristianismo e xa por último un momento clave para a concepción do ser humano que supón un punto de inflexión fundamental que é o renacemento e a conquista de América, non? Bueno, a primeira imaxe que nos atopamos neste capítulo é a concepción grega, non? San Martín dinos que non é casual que a filosofía nacese nun contexto sociopolítico de diversidade cultural. Estamos a falar de que o mundo grego, que a día de hoxe o entendemos como un concepto unificado, non era tal, tratábase de un conxunto de pequenos grupos organizados, non? De pequenas polis, non? De pequenas cidades, sí, cidades poderíamos traducilo. Conxuntos de poboación organizada, en todo caso, xerarquizada. Na que, ademais das súas confluencias e colisións entre elas, non terían un punto de conexión con Asia Central nas chamadas colonias, non? As colonias xónicas, por exemplo. Estamos a falar, por exemplo, de Mileto, non? Nesas colonias sería onde nacería a filosofía e sería froito desa diversidade cultural observada, dese reflexionar sobre a diversidade, sobre que hai de común, que hai de diverso, non? Temos unha primeira etapa filosófica que baixo a historiografía positivista convencional, que aquí San Martín segue non exactamente de todo, pero sí están moi impregnadas as súas reconstruccións históricas de nocións común deste tipo de historiografía, non? Teríamos unha primeira etapa que sería máis adicada a cuestións cosmolóxicas, sería pois as cuestións dos milesios, as cuestións Heráclito e Parménides, os pitagóricos, non? Dise que se dedicaban máis á procura do arjé, non? Bueno, esta reconstrucción doxográfica é moi imprecisa e reduce moitísimo a riqueza dese pensamento. É imposible desligar a cosmoloxía da antropoloxía, da teoloxía, de todos os componentes tan ricos que atopamos neses pequenos fragmentos illados de pensamento que van aparecendo nese comezo filosófico, non? Estamos falando do século VI, do século V, VII antes de Cristo, non? Bueno, cal é a imaxe do ser humano que atopamos nese nacemento filosófico en Grecia? Temos varios elementos que conflúen nesta imaxe do ser humano, non? Por un lado, temos a influencia da tradición órfica, daquela relixión na que o dualismo dentro do ser humano entre o corpo e a psique, non? E a alma ou vida, según como se queira traducir, non? Habería un dualismo taxativo que atopamos un pouco en Platón e logo xa moi exagerado nas sucesivas revisitacións de Platón que se fan ao longo da historia do pensamento. Temos por un lado ese dualismo antropolóxico, temos por outro lado unha concepción do ser humano como un ser humano desvalido, que a diferenza de outros animais que contan con garras, con ás, con pelaxe, con distintos elementos que virían provistos pola natureza, atopamos, sin embargo, a un ser humano
sen ningún tipo de rasgo físico que lle faga impoñerse ás dificultades do medio, non? É un pouco o que atopamos no mito de Prometeo e Epimeteo que analizaremos na segunda parte desta asignatura, non? Recollido no Protágoras de Platón. Bueno, temos esa imaxe do ser humano desvalido, esa caracterización do ser humano como ao mesmo tempo que desvalido animal racional, non? Como animal con logos, con capacidade, decíamos, de dar razón e de linguaxe, están intrínsecamente relacionados, non se pode desligar linguaxe e razón nesta concepción, e temos tamén un debate sobre a formación, como debe desenvolverse a formación ideal dos nenos, non? Se debe tratarse dunha formación nas costumes, na tradición, é un modelo de paideia, por exemplo, defendido por Isócrates, ou se ben deben ser educados pues, por exemplo, na xeometría ou en digamos, coñecementos, non diremos científicos, porque sería altamente anacrónico usar ese termo, pero sí un tipo de formación matemática, non? Xeométrica, como aquel lema que se decía que Platón tiña no frontispicio da academia, non? Que non entra aquí ninguén que non saiba xeometría, non se sabe moi ben da fidelidade desa historia, mas si atopamos nos seus diálogos unha alta importancia das matemáticas, non? Entón, temos ese primeiro pensamento en Grecia, desta imaxe do ser humano, que coa sofística e con Sócrates, a sofística e Sócrates fan un xiro deste estudo, decíamos, segundo a historiografía positivista, desta aproximación cosmolóxica da primeira filosofía, unha noción moi reduccionista, pero que aquí emprega San Martín, a un pensamento de tipo antropolóxico. Tanto sofística como Sócrates, e logo a continuación de Sócrates Platón, farán unha abordaxe centrada no ser humano, non? Os sofistas, por un lado, repararán no relativismo das leis, na diversidade a forma na que diverxen as leis nas distintas polis, non? E farán un enfoque que en algúns casos levaralles a negar a posibilidade de obter verdades obxectivas baseadas nas diversidades de opinións sobre distintos asuntos, na diversidade de normas, etc. Non? Un escepticismo, un relativismo, non? Que atopamos máis acrecentado nuns sofistas que noutros. Non? Unha imaxe un tanto distorsionada polos diálogos de Platón, mas había unha diversidade interna entre estes sofistas, non? A etiqueta que intenta englobalos. Pero ao mesmo tempo, os sofistas tamén desenvolven uns amplos estudos de linguaxe, de retórica, consideraban, basicamente, era a súa profesión, digamos, non? Ese precisamente o que lle critica Sócrates e Platón, que se pretenden enriquecer e lucrar con ese ensinar, con ese aprender a falar, aprender a convencer, ese enfoque na retórica, no canto de no acadar a verdade. Decíamos, se a verdade obxectiva non é acadable, o importante non será chegarnos a ela, o importante será ter uns discursos retóricos que convenzan, que persuadan. Os sofistas caracterizaránse por un desenvolvemento amplísimo das formas de retóricas e discursivas, non? Un estudo moi amplo nese tipo de cuestións gramaticais, retóricas, etc. E en Sócrates atopamos unha crítica a este relativismo sofista, non? A este enfoque na persuasión, na retórica, no canto de nas verdades, dicindo que no seu propio interese pola argumentación e pola retórica xa están presupoñendo, en certo xeito, que uns argumentos son máis valiosos que outros ou que, en todo caso, a palabra é máis valiosa que o silencio, non? Que xa dentro de sí, por moito que neguen esas verdades obxectivas, están admitindo de xeito implícito a existencia, non? Destes criterios
de axeitamento, de axustamento, non? Similitude, podíamos decir, de verosimilitude, quero decir. E por último, dentro da imaxe greco-romana máis ben, teríamos a noción do helenismo, non? Ese momento de expansión do mundo grego, da man de Alexandre Magno, e logo o posterior trasvase dende a cultura grega ata a cultura romana. Bueno, neste mundo helenístico e logo posteriormente romano, atopamos que, por un lado, se conxugarían unha filantropía que atopamos en Xenofonte, en Sócrates, como ese filo antropos, ese filía, eses lazos de amor, de afecto, non, que unirían aos humanos, non? Teríamos unha confluencia disto co propio cosmopolitismo estoico, non? Esa ampliación desa filantropía ou desa idea de humanidade máis aló do mundo grego, non? Xa non esa distinción grego-bárbaro, non? Que teríamos no pensamento grego, no pensamento romano estoico, xa non se establecería esa distinción, non? Estableceríase a humanidade, a pertenza a esa polis universal, non? A ese cosmos, esa polis do cosmos. E conflúe isto, por un lado, non? Esta filantropía, este cosmopolitismo con coa paideia, con, digamos, xa decíamos no anterior capítulo, esa educación nos costumes que desculpa. Esa educación nas costumes, nas tradicións gregas, non? Que atopábamos defendida, por exemplo, por Isócrates, non? Esa confluencia deses dous elementos darían lugar a humanitas, a esa formación dos nenos nesa idea humanística que, además, admitiría gradación, decíamos, non? Bueno, así remata o primeiro gran aproximación, non, á imaxe do ser humano en Occidente. Temos, por outro lado, a noción do ser humano no pensamento hebreo. O pensamento hebreo ten unha noción de ser humano onde é moito máis importante, isto choca moitísimo coa concepción grega, é moi importante a historia, ata o punto de ser máis importante que a natureza, non? A esencia humana, digamos, radicaría non nunha natureza dada, non nese animal racional dos gregos, senón nunha historia lineal que iría dende o momento da creación de cada humano como un acontecemento persoal ata pasando por unha alianza co pobo hebreo, non? De Deus co pobo hebreo, ata unha promesa de salvación. Sería unha historia que tería principio e fin. Temos unha noción do tempo en Grecia cíclica, non? Circular, acompañando as estacións, que pesa moito en comparación con esta outra noción lineal, onde o que pesa no mundo grego, na visión antropolóxica grega, e na visión en xeral, sería esa historia lineal, non? Este será un elemento que persistirá no cristianismo, como veremos. Pero polo camiño do pensamento hebreo ao cristianismo perderánse outros elementos que son moi ricos en canto a concepción antropolóxica. Eses elementos son unha concepción moito máis rica da corporalidade humana. Aquí veñen unha serie de conceptos que eu recomendo mirar detidamente. Teríamos que habería digamos, na religión, non no xudaísmo, na religión hebrea, teríamos unha concepción da creación humana como un sopro, un alento vivinte, en hebreo Jaim ou Yaim, non o sei pronunciar, que se insuflaría na lama, no barro, non? Dando lugar a un nefesh.
nefesh sería un ser vivinte que entenderíamos como un ser vivinte encarnado, non? O nefesh basar. O nefesh basar sería un ser humano, é moi importante esta palabra encarnado, carne, isto estudarase na segunda parte desta antropoloxía filosófica, moi importante a diferenza entre carne e corpo, entre ser vivinte encarnado, nefesh basar, é un corpo de tipo físico, non? Como, será precisamente esa riqueza que se perda co cristianismo. Bueno, teríamos ese nefesh basar que sería que estaría elevado polo ruaj, que sería o espírito, digamos, non? Digamos, o espírito divino, non? Que o elevaría en froito da alianza, non? Que contraería o Deus co pobo prometido, non? E na resurrección non sería unha resurrección como un corpo, senón como un durminte, non? Esta complexa concepción antropolóxica que atopamos no pensamento hebreo é mutilada, cercenada na Alexandría helénica, na Alexandría do helenismo, cando conflúen elementos hebreus con elementos gregos, non? E terá máis peso aquí a tradición órfica que decíamos, non? Ese dualismo antropolóxico entre corpo e alma fará que nefesh basar no canto de un ser vivinte encarnado, non? Decíamos, donde hai unha forte conexión entre a carne e o ser, non? E a vida, pasa a concebirse, a traducirse como Sige Soma. Sige sería esa vida, esa alma, non? Sí, foi traducido durante moitísimos séculos Sige como alma, en contraposición con isto Heidegger propón traducilo como vida, como espírito noutras ocasións, non? En todo caso é ese elemento digamos, non corporal, non? E logo, por outra parte, soma sería o corpo. Na tradición órfica atopamos unha noción do soma como sema, como prisión, como cárcere, non? O sea, o corpo estaría encarcerando ese Sige que non sería o seu lugar estar incorporada, non? Senón que o seu lugar é outro, non? Platón, ese mundo das ideas, pois tamén unha noción un pouco un tanto simplificada, que cando falamos do mundo das ideas de Platón, máis serve para ilustrar un pouco este punto, non? É un pouco cultura pop. Entón, non sería o seu lugar de pertenza ese estar dentro dese soma, senón que debería aspira a liberarse, non? É como unha especie de condena, de prisión temporal que logo se consegue romper, non? E fuxir. Bueno, con isto o que se fai é romper empobrecer a rica visión antropolóxica hebrea para preponderar a súa visión dualista do mundo grego, non? E por outro lado, na escritura do Novo Testamento, neste cambio de milenio, non? Pois eso, no primeiro século despois de Cristo, temos que de novo mantense, o sea, de novo temos unha traducción de basar como carne, non só como soma, non? Pero, aínda así, o problema deste Novo Testamento será que se ben recupera o rico sentido de carne con respecto ao corpo, presenta un problema antropolóxico que é que condena a esta carne a un pecado, non? O pecado da carne, ese pecado da luxuria, da lascivia, ese pecado que se pega á carne, non? Que é moi difícil desfacerse. Isto tamén o veremos na segunda parte. Bueno, xa por avanzar, temos entón este elemento hebreo da historia que pasa ao cristianismo e este elemento rico da concepción da carne que non se consolida.
Entón, que ideas recolle o cristianismo, tanto do mundo hebreo, como do mundo grego, como do mundo romano? Bueno, recolle, por un lado, esta noción, esta importante noción da historia liñal, non? Dende unha creación ata unha salvación prometida. Recolle, por outra banda, o que decíamos, o cosmopolitismo estoico, aquí convértese nun universalismo, non? Catolicismo significa universalismo en grego, non? Cazolón, a, hacia a totalidade, non? Que engloba a totalidade, non? É iso que aspira esa doutrina a chegar, non? É un intento de facer chegar esa fe, esa revelación, facela chegar a calquera grupo humano, a calquera individuo. É moi importante a noción tamén de individualismo, de persoalismo, que tamén atopamos nos estoicos, non? Este universalismo choca co particularismo hebreu, que concebía que soamente os hebreus eran o pobo prometido. Aquí xa non temos eso. Temos que o ser humano, polo simple feito de ser unha creación divina, está chamado a salvación. E a súa salvación será de tipo individual. Será o individuo, a persoa, a que, mediante as súas obras e a súa fe, a consiga ou non, aínda que é unha cuestión que non queda moi clara, non? Se a salvación xa está predeterminada ou non, será un dos puntos de choque fundamental na reforma e na contrarreforma, non? Trátase dunha adscripción voluntaria, non? Individual, a esta religión, que onde a Igrexa sería esa mediadora que actuaría como de eso, esa mediación cara a conseguir a salvación, e que os destinatarios serían os individuos. Outro elemento fundamental que temos dous elementos máis no cristianismo. Por un lado, a participación do ser humano no logos divino. No? Isto fundamental. Aquí isto amplía o... Bueno, xa o atopábamos en certo xeito en Aristóteles, demasiado farragoso de explicar, pero no entendemento de Aristóteles, que logo se estudará entendemento a xente, hai unha certa noción de orixe divina, de unha parte do entendemento, pero bueno, demasiado farragoso e non é pertinente aquí explicalo. Pero aquí impónse este logo xa non é un logos compartido, xa non é un logos humano, senón que é participante do logos divino. Pero, por outro lado, temos outro elemento fundamental do cristianismo, que é o mal dentro da teoloxía do home, teoloxía do humano, por non ser patriarcais, atopamos que o mal está na natureza, mas non na creación. Isto sería tanto como decir que Deus crearía unha criatura mala, non? Senón que logo desa creación darías unha decisión por parte de Adán, que sería a que introduciría o mal na natureza humana e faría que se reproducise. Este punto de vista da teoloxía do home e do mal é un punto de conflito fundamental coa antropoloxía filosófica, ou co pensamento, coa filosofía do ser humano, non? Non poderíamos concebir unha filosofía do ser humano no que o ser humano sexa malo por natureza, non? Como moito, dirá Husserl, o ser humano ten que ser neutro. Por exemplo, Husserl entendía que había no ser humano unha tendencia cara ao ben e unha tendencia cara ao mal. Simplemente que o mal deixa un rastro moito máis indeleble, moito máis materializado. As consecuencias do mal sempre son máis permanentes que as consecuencias do ben, non? Que sempre ten uns resultados moito máis efímeros e aos cales lle prestamos menos atención. Por outro lado, Rousseau, por exemplo, ten unha noción do ser humano como que ten unha natureza boa e sería a sociedade o que corrompería, non? Entón, este choque entre teoloxía do home e filosofía do home será un punto, en torno ao mal, será un punto fundamental do cristianismo.
E chegamos así á última parte xa. A última parte que é a fundamental, que é a do Renacemento como punto de inflexión, non? Bueno, temos ata aquí o Renacemento, non? Pasamos todo o que comentamos antes. O ser humano atopábase xa na Idade Media, perfectamente explicado dende o mundo e dende Deus. Non é preciso facer unha explicación explícita do ser humano porque se atopa xa entendido que é unha criatura divina, non? Co seu plan de salvación, pero co Renacemento atopamos unha ruptura, unha brecha coa que se pasa dun espazo epistemolóxico teolóxico, non? Esa explicación do ser humano que é completa plenamente dende Deus, a un espazo epistemolóxico antropolóxico. Isto ábrese, construíse este espazo, emerxe, non? Con unha continuidade e unha ruptura, non? Por un lado. A continuidade é que esa rehabilitación ontolóxica que o cristianismo fixera, o ser humano era unha creación divina, unha creación especial, unha creación destinada á salvación. Isto colocábanos por riba, non? De todas as demais especies creadas, non? Esa sería esa rehabilitación ontolóxica mantense no Renacemento, non? Seguimos tendo unha noción do ser humano como unha elevada por riba da natureza, non? Pero non onde esta dignidade, este rasgo que faría que nos colocaría por enriba das outras especies, esta dignidade humana non viría dada pola teoloxía, pola creación, senón que viría dado polas posibilidades humanas, non? Isto é o que atopamos no discurso sobre a dignidade humana de Pico de la Mirándola, non? Ese ser humano como un nó que se atopa entre a posibilidade de ser, de emular o divino, non? Das mellores cousas, pero tamén de alienar os demais, non? De exercer o mal, ese punto de confluencia entre o divino e o animal, non? Ese ser humano como posibilidade é o que provoca o que permite, que posibilita a dignidade humana, que Kant logo retomará co nome da autonomía. Entón, neste Renacemento hai un redescubrimento dos clásicos gregos, non? É un descubrimento do outro en canto outro, non? De repente chegan as traducións que se mantuveran no mundo árabe, pero que no mundo cristián desapareceran prácticamente. Obras importantísimas do pensamento grego e romano foran desaparecendo. É que neste momento do Renacemento chegan e de repente xeran unha imaxe do outro dentro do cristianismo, non? De Occidente, digamos, como os antigos como superiores, non? Como unha forma de humanidade máis refinada que acadou cotas máis altas de desenvolvemento intelectual e cultural, non? Este outro, totalmente outro, serve nesta época como un modelo de imitación, non? Os intelectuais desta época achegaránse a esas obras, intentarán achegarse a esas figuras do pasado heroificadas, non? Todo o pensamento filosófico de Platón, de Aristóteles, non? Todas as obras de Homero, etc. Este achegarse ao pasado, non? A esas figuras tan separadas históricamente, provocarán esta apertura do espazo antropolóxico, non? Esta actitude antropolóxica na que se pregunta
tanto pola realidade do ser humano como polas súas posibilidades. É no que os outros son, perdón, eh, os outros son valores orientadores, non, para superarnos, e que funcionan tamén como unha crítica á propia sociedade de orixe, non? O sea, teríamos por un lado esa doble dimensión dos outros da antigüidade, non? Como modelo de comportamento e tamén como molde para realizar unha crítica propia. Entón, aquí neste espazo é onde provoca unha transformación decisiva a conquista de América, non? A colonización. Este proceso que se inicia a finais xa do século XV, comezos do XVI, abre un mundo de posibilidades, abre un mundo antropolóxico novo, non? E por outro lado, redefine a visión que dos antigos se estaba tendo. Eses antigos que se estaban enxalzando nese momento, non? Ese Aristóteles, ese Platón, de repente son vistos como sabios que sí, crearon auténticas obras que son culme da humanidade, mas que non sabían da existencia de todos eses seres humanos e animais que se estaban a descubrir no novo continente, non? Como podían ser tan sabios e non ter coñecemento diso? Por outro lado, este descubrimento de novos seres, e digo seres intencionalmente, este descubrimento de novos seres neste continente esperta a dúbida, o debate, de son seres humanos ou non o son exactamente igual que nós, máis as diferenzas físicas e as súas e a distancia e o feito de que non os coñeceramos como pode confluir con ese feito de que sexan igual que nós, non? Este debate que se abre, como tratalos, que é o correcto e en que é o bo e o malo, non? De que xeito está permitido ou se debe interactuar con eses seres, non? Todo este conxunto de debates que se abren non dan lugar a unha antropoloxía científica neste momento. Temos un montón de relatos de misioneiros, de relatos de non lembro agora mesmo o nome, as persoas que tiñan a encomenda, non? Que se lles concedía o papel de estar ali, tomar baixo a súa encomenda a distintos indíxenas, non? Para traballar un determinado terreo bueno, esta literatura que temos é unha literatura de tipo práctica, sería unha antropoloxía aplicada, non? De como, sobre todo, moi fecunda nos misioneiros para recoller as tradicións locais e un pouco intentar entender como achegar a relixión, non? Como achegar o evanxeo, como achegar o cristianismo a eses povos que non o coñecían, non? Esta antropoloxía, decíamos, este espazo antropolóxico non é científico, porque non está preocupado por estudar, por abordar esta diversidade fáctica que atopamos agora de repente na humanidade, non? Entre o continente americano e o vello continente. Non está tan preocupada neso como na abordaxe da dignidade humana, non? A intención coa que se fan esas aproximacións intelectuais por un lado práctica, decíamos, pois eso, para establecer comercio, para establecer rapiña ou o que sexa de tipo económico, por outro lado para expandir a relixión, non, polo continente. Eso en canto a dimensión práctica. Logo, por outra banda, o debate que se xera en Castela entre distintos persoeiros importantes desta época, como Francisco de Vitoria, non? Que é un pouco predecesor do dereito de xentes,
Todos estes debates que se fan nas primeiras décadas do século XVI son debates de tipo ideolóxico, non? Sobre as nocións de guerra xusta, sobre as nocións de humanidade, se trata de humanos ou non, e polo tanto pode expandirse e achegarse a fé cristiana, non? A eles. Bueno, nestes debates de tipo ideolóxico, dicíamos, non son de tipo científico, nin tampouco os escritos que conservamos, non? Nestes debates teríamos, por un lado, un bando que defendería a guerra xusta, que defendería as injusticias que se estaban a cometer, o tratamento brutal das encomendas, que unha serie de condicións de traballo terribles para os indígenas, ademais de un conxunto de enfermidades que contraerían polo contacto cos occidentais, non, cos europeos. Por un lado estarían esa defensa desas prácticas, non? Pero por outro lado, realmente o bando ganador, non, digamos, o que consigue impoñer ese punto de vista humanístico sería o de figuras como Fray Bartolomé de las Casas, quen foi no seu momento misioneiro e quen tiña unha encomenda ao cargo, mas coa observación das condicións terribles de traballo a que estaban sendo sometidos e da brutalidade, a pesares de non concederse que podían tomarse como escravos, había unhas prácticas completamente abusivas cos indígenas, defenden este valor deses indígenas, non? Hai un debate no que dicíamos gañan estas posturas, hai unha bula papal no 1537 que apoia estas posturas, non? E Francisco de Vitoria senta xa definitivamente este valor da persoa anterior ás leis concretas que poida haber o dereito, non? Que poida haber nunha comunidade, non? Existiría un valor previo de persoa, independentemente de que eses indígenas non pertencesen á cultura que xerou esas leis que lles permitirían positivar os seus dereitos, non? Sería un pouco o xerme dos dereitos humanos este debate. Pero, por un lado, temos esas descripcións da barbarie, sobre todo por parte de Fray Bartolomé de las Casas, non? Que esa barbarie co que eran tratados os indígenas xurde así ese concepto, non? Barbarie, bárbaros, en primeiro lugar é un concepto de tipo moral no que se estuda e se intenta conceptualizar a eses grupos indígenas que se observa que uns son máis déspotas, máis violentos con outros, non? Será a partir desas críticas de Fray Bartolomé de las Casas ao xeito no que os occidentais estaban a tratar aos indígenas, será a partir deso donde ese concepto de barbarie deixará de ser aplicado aos propios grupos indígenas que se pelexaban ou guerreaban entre eles para aplicarlo aos propios colonizadores, non? Así amplíase este concepto de barbarie, non? Entón, temos neste momento, non, ante as posturas críticas e toda a reflexión que vai xurdindo en torno ao fenómeno da colonización, por un lado, atopamos no Padre Acosta unha clasificación, un primeiro intento de clasificación evolutiva dos indígenas, non? Do outro. Ao mesmo tempo, Montaigne aproveita estes achádegos que se presentan coa colonización para realizar unha crítica moral á vida europea, non? Aos europeos. E fai bebe desta distinción entre salvaxe e bárbaro, non? Salvaxismo e a barbarie, como decíamos, que deixa de estar, que se instrumentaliza contra os propios colonizadores. Entón, vemos a importancia do Renacemento, por un lado, descubrindo os clásicos, redescubrindo os clásicos, por outra banda,
descubrindo aos outros xa a outro nivel de alteridade, non? De outros, xa non estamos falando duns outros que son europeos de fai 2000 anos ou 1500, senón que estamos falando de grupos enteiros de seres humanos que non tiveron contacto cos europeos, non? Entón, para o século XVI, para cando remate o século XVI, temos xa unha distinción que xa se atopa en moitos autores entre salvaxe, bárbaro e civilización, non? Este esquema tripartito que logo veremos que é importantísimo na seguinte fase, na seguinte concepción do ser humano, no desenvolvemento da antropoloxía, e tendo en conta que este esquema tripartito non se trataría dun esquema clasificatorio de tipo científico que intente clasificar estes grupos, estudalos, etc., senón que se trata máis dunha distinción de tipo moral, non? Isto é o que atopamos nitidamente en Montaigne, non? E ata aquí este capítulo. No seguinte veremos como este espazo epistemolóxico antropolóxico que se acaba de abrir no Renacemento cos redescubrimentos clásicos e que se amplía coa conquista, coa colonización, como ese espazo que implica unha antropoloxía implícita, aínda non é científica, como se explicita. Isto xa o veremos. E ata aquí entón este capítulo. Ata o seguinte.